Todo pasa y todo queda, pero lo nuestro es pasar haciendo caminos sobre la mar. Nunca perseguí la gloria, ni dejar en la memoria de los hombres mi canción. Yo amo los mundos sutiles, ingrávidos y gentiles, como pompas de jabón. Me gusta ver a los pintagrases de sol y grana volada, bajo el cielo azul temblada, súbitamente y quebrarse. Nunca perseguí la gloria. Caminante, son tus huellas el camino, y nada más. Caminante, no hay camino, se hace camino al andar. Al andar se hace camino, y al volver la vista atrás se ve la senda que nunca se ha de volver a pisar. Caminante, no hay camino, sino estelas en la mar. Y hace algún tiempo en ese lugar donde los bosques se visten de espino, se oyó la voz del poeta gritar: caminante, no hay camino, se hace camino al andar. Y golpe a golpe, verso a verso, murió el poeta lejos del hogar. Le cubre el polvo de un país vecino, al alejarse le vieron llorar. Caminante, no hay camino, se hace camino al andar. Y golpe a golpe, verso a verso, cuando el jilguero no puede cantar, cuando el poeta es un peregrino, cuando de nada nos sirve rezar. Caminante, no hay camino, se hace camino al andar. Y golpe a golpe, verso a verso, golpe a golpe, verso a verso, golpe a golpe, verso a verso. Bravo, bravo. Bueno, boas tardes, benvidas, benvidos. Antes de nada, decirvos que este é un acto organizado polo Ateneo Atlántico, a quen eu represento agora aquí, e simplemente nomear que o Ateneo serviu, leva 5 anos xa facendo, para encher un baleiro que no Concello de Vigo creo que se botaba en falta. A proba é que cada acto que se fai no Ateneo enchise, afortunadamente. Iso quere dicir que o baleiro estaba aí, ainda que ao mellor non se notaría ou sí. Ben, antes de nada quero dar as gracias a Librouro, porque... que teño que coller micro? Bah, eu creo que se escoita ben. Con este vozarrón. Bueno, pois gracias a Librouro, a Xurxo, por suposto, a Nuchi, a María, a Amparo, a Lúa, porque este equipo forma parte da librería de cabeceira de moitos vigueses. Librería de cabeceira tamén de Antonio Teijeiro, por suposto, iso constame. De Antonio, eu quería decir dúas palabriñas, se me permitides, porque teñolle lei. Son moitos anos que nos coñecemos, e del, pois, a veces o que quero facer sempre é encaixalo nunha xeración. Entonces veño má cabeza
pois os primeiro coñecín a él, con María Victoria Moreno, con Fina Casal de Rei, con Paco Martín, con Agustín Fernández Paz, encaixalo aí, sí, pero é que Antonio era moi novo. E entón, o que fai é pervive, se actualiza, e de repente apareceme xa noutras xeracións posteriores, como a de Xela Arias, a de Fran Alonso, ou a propia Ana Alfaya, que está aquí con nós, máis ou menos nesas Marta da Costa, nesa xeración, que non sei se dicir dos 90, a mí sigue me encaixando, sigo vendo aí, porque se actualiza, como digo, pero aínda se actualiza máis, parece como os ordenadores, non? Que teñen unhas actualizacións e aparece agora, o sea, está aquí, pero está producindo, está creando, ao lado tamén de Ledicia Costas, por nombrar algún, non? De Olga Novo, ou Miriam Ferradás, ou poetas novas e novos, pero que ele está aí, como un maestro que é, non? Sin ánimo de facerlle a pelota, pero eu sinto así. Cada libro que aparece, cada volume que aparece, aparece con unha nova proposta, cada vez mellor editados, máis elegantes. A verdad, para min, un poeta, un creador, e teño esa admiración que lle teño, e quero pedirche que sigas brillando, que seas ese faro que moita xente se ve en ti, non? A continuación, presento o que vai ser a mesa onde os que van a intervir por parte da editorial Belagua. Está Edurne Baines, a editorial que publica o volumen que temos hoxe aquí, O poder da fragilidade. E para falar do libro, supoño, penso ben, que ademais foi a prologuista, Ana Alfaya. Ana Alfaya tamén, supoño que moi coñecida de moitos de vós, pero por se acaso, escritora, viguesa, actriz de teatro, profesora, criminóloga, actriz de dobraxe, en fin, outra viguesa da que sempre hai que falar, e hai que falar ben. Pois nada máis, moitas gracias, e xa lle dou a palabra a Edurne. Damos un aplauso de benvida, por suposto. Boa tarde a todos e a todas. Así, ¿no? A ver. Bueno, pues moitas grazas, Fernando, por brindarnos a colaboración e o apoio do Ateneo de Vigo na organización deste acto. Moitas grazas tamén ao equipo de Librouro por ter sempre aberta a vosa libraría, aos libros de Belagua. Grazas tamén a Ana Alfaya, autora do poético limiar de O poder da fragilidade. Grazas tamén a Alberto e Andrés Cuña por poner a nota musical neste acto. E grazas, Antonio, pola túa confianza e pola túa generosidade, e tú sabes de que falamos. Oxe, cando quedan 2 meses escasos para o 10º aniversario da editorial Belagua, quero compartir con vos unha pequena viaxe polos libros de Antonio. Este é o cuarto dos que tenemos no noso catálogo. Eu coñecín a Antonio ao pouco tempo de que... Sí. Eu coñecín a Antonio, dicía, ao pouco tempo de crear a editorial. Na súa casa, xunto a Susi, ofreceume a publicación en castelán de Detrás del Horizonte, unha obra na que se retrata unha persoa de fondos valores, comprometida co ser humano, que sufre, que clama e que denuncia. Pura poesía poética ao servizo da denuncia das injustizas, un grito desgarrador pola paz, pola defensa dos dereitos humanos, fronte ao sen sentido das guerras, todas iguais, que converten a seres humanos inocentes en seres perdidos e sen esperanza. Un tema, por outro lado, que non é exclusivo desta obra de Antonio, porque de xeito recurrente aparece noutras obras súas ou noutros poemas, non?
Como recurrente en Antonio García Teijeiro casar palabras con fotografías en Detrás do Horizonte, fixo con imaxes de Ricardo Grobas na Guerra de Albania. Casar as palabras tamén con música. Aí están todas esas colaboracións que ten feito con artistas, con músicos da talla de Paco Ibáñez ou Antón Seoane. É tamén frecuente nel casar as palabras con pinturas. Aí está a súa simbiose con Xulio García Rivas, autor precisamente da ilustración da capa deste último libro. Simbioses, decía, que quedou plasmada en un libro alfaia como foi Poesía Cromática. Aqueles foron versos cheos de referencias musicais, imaxes que estopan en cores, introducidos por la voz poética doutra compañera de viaxe, Eva Veiga, nada menos. As poéticas de Xulio e de Antonio volveron a xuntarse na antoloxía de poemas para adultos Pasando as follas do tempo, onde aflora un poeta necesario, onde Antonio volca as súas preocupacións, as súas lembranzas, fala da infancia, do amor, da súa amada, do sexo, do mar. Referencias musicais a Dylan, a Cohen, a Aute, a outros poetas como Celso Emilio Ferreiro, Neruda, Alberti, son constantes en todos os seus poemarios, moitas veces con sentidas dedicatorias a todos eses creadores que estimulan a súa sensibilidade, que se expresan por el e que viaxan permanentemente con el. Fixo en Pasando as follas do tempo e faino neste O poder da frasilidade, cuso título é un verso de María do Cebreiro que toma prestado e ao que incorpora en pequenas pílulas previas a cada un dos libros, das partes deste libro, o sentimento poético da propia María do Cebreiro, de Rafael Cadenas, Cesáreo Sánchez Iglesias, Gioconda Belli, Antía Otero, Miriam Ferradáns, Marta da Costa, esas novas ás que antes se refería Fernando, Chantal Mayar e Genaro Talens. En fin, sabedes que a poesía guiou a vida de Antonio García Teijeiro e foi a súa táboa de salvación, así o conta el sempre que ten ocasión. Escoitalo falar sobre a bondade da literatura e sobre a necesidade de achegar a poesía ás aulas, coa súa potente voz, con esa paixón que nace das súas entrañas, a min cáusame sempre unha intensa emoción. A súa historia persoal, a dunha infancia triste na sociedade rancia e inculta do franquismo, que non dubida tampouco el en contala, supoño que porque é sanador e porque sen dúbida pode servirnos a todos, pois demostra que non existe o determinismo. Ben, pois con máis de 80 libros publicados de poesía e de narrativa, tanto para público infanto-juvenil como adulto, o seu prestixio literario reforzouse en 2017 co Premio Nacional de Literatura Infantil e Juvenil polo seu libro Poemar o mar, xa o sabedes. Non sabemos se virán máis recoñecementos, pero a estas alturas da súa vida, penso que Antonio García Teijeiro é un fervoroso divulgador da emoción poética, é un poeta necesario, ten todos os méritos para que a súa obra trascenda e, como lle dicen en alguna ocasión, un día lle dedicarán o Día das Letras Galegas. El non o verá, por razóns obvias, e a maioría de nós seguramente tampouco, pero ocurrirá. Así que, nada, con isto deixos xa con Ana Alfaya que vai falar do libro. Grazas. Hola, buenas tardes a todas e a todos. Outra vez Antonio, cando me toca presentarse a ti ou ti a min, pero aquí en Librouro atopámonos moitas veces por razóns sempre literarias. De Antonio García Teijeiro é coñecido sobre todo a súa obra poética dedicada á infancia e adolescencia, pero coñécese, creo eu, moi pouco a obra literaria da profundidade de Antonio cando fala ou cando se dirixe ao público adulto. El sabe moi ben, que llevo dicíndolle moitos anos, que precisamente a súa obra poética adulta sempre me gustou, non digo nin máis nin menos, porque non hai grados, pero sí que ten unha profundidade que penso que tería que coñecer máis xente. Porque nós sabemos, sobre todo as persoas que nos dedicamos á literatura infantil e juvenil, que publicamos tamén en literatura adulta, pero logo caes nun caixón e non se profundiza máis alá, sendo, evidentemente, todo público perfectamente respetable. Vale. Cando hai uns meses Antonio convidoume a escribir o limiar do seu novo libro de poemas,
O poder da fragilidade, díxome que mo remitiría por mail, pois aínda non estaba publicado. Non foi unha irresponsabilidade miña aceptar o ofrecemento. Antes de lelo, pois, en canto recibín a súa proposta diante dun café, souben que estaría encantada de que as miñas palabras precedesen as súas dentro dun libro de poemas escrito por el. Porque quen coñece a Antonio sabe que é un home comprometido co seu tempo e apostar por acompañalo é un orgullo, pois non deixa nada o chou. Cando finalmente me chegou, imprimín as súas páxinas con avidez e lino varias veces, como adoito facer cos libros de poesía, de adiante para atrás e de atrás para adiante, en silencio e en voz alta. Gardeino no bolso como algo moi prezado e leveino comigo no transporte urbano, de paso que ao traballo. El volvín lelo entre o balbordo dos viaxeiros, no ruido dos coches, as bucinas e demais sons da cidade esperta. Sentei na herba do pequeno xardín da miña casa, en estado casi salvaxe, co libreto entre as mans. E durante un tempo, antes de cumprir a miña promesa de poñerme a escribir ese limiar, empapeime do seu engado e gocei co seu universo poético. Que buscaba? Preguntaredes vos. Pois respóndovos. Buscaba o que creo que adoita buscarse na poesía e non sempre se atopa. A música. A melodía e a armonía das palabras. Sempre ao servizo dunha profundidade de pensamento, como adoita facer Antonio, sen que nada sobre ni falte, esculpindo o poema, afinando ata que non queda broza e todo é esencial. E atopáchalo? Insistiredes preguntándome, pois respondo vos de novo. Atopei nos seus versos provocación. Atopei emocións e sensacións atafegantes. Atopei unha escrita ben construída teigada de desasosego, desacougo, inquedanza nos moitos temas que aborda, porque Antonio aborda neste poemario a fragilidade do ser humano, o devalar do tempo, os medos, a angustia, a violencia, a soidade, a vellez, a dor, a tristura, o amor, a presenza do incerto e, sobre todo, Antonio, abordas a escuridade e moitas sombras. E diste, Antonio, agora que as sombras coñecen o camiño de volta, non sei ben onde quedaron as luces que antes brillaban, entre apertas e desacordos. Non podo lembrar o significado das candeas que tililaban entre as pedras e as pegadas dun carreiro percorrido por milleiros de andoriñas que migraban cara á lúa, o enigma do incerto. Fragilidade. Fragilidade é unha verba que lle cae como un anel a poesía de Antonio neste libro que nos concita estar hoxe aquí. Unha poesía inzada de negrura, que ten o poder de remexer en nós na pescuda do sentido da viaxe da vida, nas dificultades do camiño, nas debilidades e incertezas que nos asolagan a diario, mais tamén na fouteza e a valentía da poesía como fonte da que agroma unha auga que só percibe quen está en disposición a investirse nela, un bálsamo que nos dá acougo entre o caos, unha caricia que recibimos fronte ás lavazadas cotiáns dun mundo que de continuo o defrauda, que non lle gusta a cara onde avanza, que o enche de pesimismo, moi ao seu pesar, verdad, Antonio? Entre tanta impotencia asoma o Antonio frágil, cos ollos aleutos do neno que foi e aínda é, mais asustado diante do espello da vida. E resúltenos extraño coñecendo a súa constitución física de titán, de heroe hercúleo, de pel torrada coa media melena o vento. E se afinamos aínda máis, tanto como lle gusta o mar, o deus Neptuno sucando as ondas, erguendo o tridente, desafiante, poderoso e berrando: a única arma que manexo non ten gume, nin despide lume, senón palabras, palabras con recento poético.
Mais Antonio a miúdo íspese por completo para que ese mar amado o reciba con acougo, desposuído das súas roupaxes mundanas, entregando as ondas, quizáis para purificar e sosegar os desequilibrios da vida cotián, onde o balbordo enxordece a miúdo o primordial, o poder da poesía concibida para ser sentida e pronunciada. Di Antonio: hai un mar que ao lonxe debece polos cantos e polas palabras perdidas nos océanos con máscaras que enganan con devalar das mareas incertas. Un mar que quere recuperar os ecos que un día converteron a miseria en xardíns ateigados de rosas amarelas. O Antonio Fráxil saca a súa rabia para dialogar coa realidade na que esperta a diario inzada de contradicións. Observa desde o seu presente o tempo fuxidío que xa non regresa, con certa melancolía e nostalgia, mais revólvese diante da intolerancia imperante que sigue presidindo o mundo que transita, onde repudia o poder de algúns ególatras, egocéntricos, paranoicos, ridículos, que son quen de controlar vidas alleas, sin importarlles as infamias acometidas, as infancias mutiladas, as mulleres violentadas, os seres humanos marxinados e asesinados, enarborando un poder que emerxe da intransigencia do egoísmo. Fronte a ese poder que fede a esterco e a ola podre, Antonio agasállanos cos seus poemas. Entréganos o poder da súa fragilidade como motor dun mundo onde habitan a sensibilidade e a emoción que provoca a poesía, onde o difícil e o importante é o ser, non o estar no aquí e no agora para o noso beneficio. Porque hai imaxes que provocan os sons do silencio, fotografías gastadas polo paso dun tempo que cravou o seu coitelo no recendo infantil dunha muller que non puido vencer a morte. É un amor dunha nai perdida na arañeira da crueldade. Xa para rematar, Antonio pediume, xa co libro editado, que o acompañase neste día e que os seus poemas deixan de ser seus para entregárnoslos como un prezado tesouro que debemos recibir con gratitude, porque cando un creador comparte a súa fragilidade como Antonio, con quen sabe apreciar o valor que ten o seu xesto, a súa entrega, o poder que desprende a empatía é algo absolutamente necesario para viaxar por este mundo tan necesitado de poesía. E aquí estou, Antonio, con gusto, respondendo o teu chamado. E como és un hombre medio peixe, despois de tanto pesimismo, neste intre solemne, fagoche entrega dun presente mariño que te reconcilie co mundo. Un humilde saquiño de cunchas mariñas. Para ti, Antonio. Bueno, imos agora a facer un tema que falamos antes de Paco Ibáñez e de toda a xente que coñece a Antonio. Creo que Paco chamoulle un día, mandoulle un audio ou cantoulle directamente no teléfono esta canción. Temos a sorte de que o 9 de xuño podo anuncialo aquí. Paco Ibáñez estará en Vigo, é unha ledicia, aí estaremos. Paco, unha das poesías, dos poemas de Antonio, fixo esta melodía que nos imos interpretar agora, que se chama Se falase de min. Se falases de min, cruzaría fronteiras. Se falases de min, eu sería feliz.
Se falases de mí, calaría respostas. Se falases de mí, eu sería feliz. Se falases de mí, cruzaría fronteiras, calaría respostas e sería feliz. Se falases de mí, eu sería feliz. Se chamases por mí, xogaría ser tolo. Se chamases por mí, eu sería feliz. Se chamases por mí, guardaría segredos. Se chamases por mí, eu sería feliz. Se chamases por mí, xogaría ser tolo, guardaría segredos e sería feliz. Se chamases por mí, eu sería feliz. Se pensases en mí, mataría os teus medos. Se pensases en mí, eu sería feliz. Se pensases en mí, bicaría os teus ombros. Se pensases en mí, eu sería feliz. Se pensases en mí, mataría os teus medos, bicaría os teus ombros e sería feliz. Se pensases en mí, eu sería feliz. Se viñeses a mí, quentaría os teus fríos. Se viñeses a mí, eu sería feliz. Se viñeses a mí, eu faría loucuras. Se viñeses a mí, eu sería feliz. Se viñeses a mí, quentaría os teus labios. Eu faría loucuras e sería feliz. Se viñeses a mí, eu sería feliz. Sí. Bueno, despois de escoitar a Fernando, despois de escoitar a Edurne, despois de escoitar a Ana Alfaya, que vou decir? En primeiro lugar, vou decir que agradezo profundamente a Librouro, como sempre, que me abra as súas portas para ter este acto que sempre, por certo, un acto de amor á palabra, en definitiva. Teño que agradecer a Ateneo Atlántico, do que formo parte, son socio, estou encantado, de que asumise este acto como parte das súas distintas propostas ao longo do ano, porque non paran. A verdade é que non paran. Así que moitas grazas a todos e todas no Ateneo Atlántico, que facedes un labor verdadeiramente necesario nesta cidade bastante orfa a nivel cultural, sobre todo desde arriba. Teño que agradecer evidentemente a Edurne por confiar sempre nos meus libros. Nunca me dixo que non quero abusar
pero realmente Edurne é desas persoas que coñeces un día e xa te rendes moitísimo a súa maneira de ser, de actuar, moi seria, moi clara, pero moi necesaria neste mundo de edición tan complexo. Así que, Edurne, moitísimas grazas. Que esforzo fixo esta navarrica, falando galego, que esforzo fai, como ten que ser, evidentemente, pero é un gusto escoitarte falar galego. E, bueno, teño que agradecer a Ana Alfaya, non teño palabras. Se tivese palabras, eu daríache as miñas vaguas de emoción, porque conseguiches emocionarme co teu discurso, co teu agarimo, con creer profundamente na miña obra para adultos, na miña poesía. Aún encádrano en distintos, non sei, en distintos caixóns ou distintas estantes ou andéis, e con iso convive. A mí non me importa, sinceramente, non me importa que me encadren, porque forma parte desta sociedade que, como sempre digo, cada día me gusta menos. Pero eu son un pouco, abuso un pouco, non? E sei que a Anne lle gusta a miña poesía de adultos, e sempre a embarco ou intento embarcala para que fale ben de min, definitivamente. Máis que de min, da miña poesía, pero é un placer auténtico, de verdade. Anne, moitísimas grazas por esas palabras, porque se ha currado realmente o seu traballo. Pero se foi un placer, foi un gusto. Bueno, pois foi un placer, pois ale, un placer e outro placer son dos placeres. Pero quero facer hoxe unha puntualización especial. Onte foi ao Instituto Carlos Casares. Fundaron unha conferencia para alumnos e alumnas de bacharelato e algúns de secundaria. E teño que dicir que foi unha das conferencias das que máis feliz saín dende hai moitísimo tempo. Uns alumnos e alumnas respectuosos, interesados, participativos, sen dicir nada por esas caras que puñan, pero claro, todo ten unha razón. Teño unha profesora realmente maravillosa que se chama Noa García Garrido, Noa García como a miña filla, pero Garrido despois, e que realmente o seu traballo no instituto é increíble, sacrificando entre comiñas hasta recreos dos venres para xuntarse con alumnas e alumnos que fan poesía, e iso é realmente maravilloso. Así que, como vexo ademais aquí que viñeron 3 deses alumnos, o sea, non sei se 2 alumnos e unha alumna, se non me equivoco, fíxome unha ilusión especial, porque a moitos de vos estou un pouco farto tamén de vos, pero cando vexo xente como esta xente nova, que onte yo dixo Noa, e hoxe vin entrar, a verdade que me complaceu moitísimo. Parabéns, de verdade, a Noa e a estes rapaces e rapazas que senten o poder gratificante da poesía. Ben, non sei se me queda alguén, porque a Fernando xa yo dixen, Fernando estuvo moi ben, son moitos anos, e bueno, Fernando, as túas palabras tamén as agradezo do corazón porque son moi auténticas. Sabes que ademais é recíproco. Falando un pouco do poemario que nos ten hoxe aquí, eu teño que dicir que todos temos un lado escuro. Eu, lóxicamente, tamén. E dende ese lado escuro escribo os meus poemarios para adultos. Nese lado escuro habitan algúns fantasmas e certos demos, ou algunhas fantasmas e certos demos. Un intenta vencelos ao longo do tempo, pero a súa pegada endexamais desaparece completamente. O poder da fragilidade habita neste espazo e pretende atinxir a luz, mas non sempre é doado. Naceu o poemario en plena pandemia, tempo de incerteza e fragilidade. Tiven que pelexar bastante coas palabras para darlle forma ao verso. Non me resultou doado, ás veces conseguino e outras non. Mais sempre había algunhas que acudían ata min
facendo máis doado respirar un aire irrespirable. O poder da fragilidade é un traballo dun poeta escéptico. Son 7 treitos que, como di Ana Alfaya, se transitan con pasos cansos. Un todo, un poema total. Eu nunca poño precisamente título aos poemas porque considero o libro como un poema dividido en moitas partes. Os poemas, algúns deles, son coiteladas silandeiras nun mundo que de verdade non me gusta. Nun mundo do que formo parte e no que teño a responsabilidade tamén como persoa que vive nel. É dicir, non voto a culpa aos demais, sino que eu tamén teño as miñas dúbidas, as miñas contradicións, as miñas cousas que non se deben facer. As pequenas cousas, a acción cultural perde valor perante o éxito que se mide fundamentalmente polo que se ten, polo maldito diñeiro. Iso é tremendo. Valórase as persoas polo que teñen, non polo que son ou polo que fan. Eu tentei escribir un poemario comprometido co ser humano e crítico cunha sociedade que nos fai e nos desfai. Establecer algo que non sempre se dá na poesía: comunicación. Porque teño que dicir que hai moita poesía moi boa e mesmo celebrada, pero que non chega a xente. A xente abre, lee, pero falta comunicación. Se en poesía o lectorado non é quen de sentir que se está comunicando, se se está comunicando ademais co poeta, algo falla. E fíxeno ao xeito, fixen este libro, e xa estou un pouco un estilo no que estou traballando ultimamente, ao xeito do gran poeta argentino Hugo Mújica, a quen admiro profundamente, con poemas curtos, con versos desprovistos de follaxe. Intentei que fosen intensos e deixasen silencios. Un poema de Hugo Mújica di así: la espera. Como un mantel a la espera de la fiesta. Las manos ya están desnudas. Falta la brisa que las desborde y el afuera que las cobije. Falta el hueco de ellas mismas. Falta olvidar la limosna. E punto. Poemas intensos, que deixan silencios, e quixen tamén que se adentrasen nas viaxes interiores de cada quen, de cada un, de cada lector, de min mesmo, e que sirvase, e que eu fose, o escrito sexa un espello onde verse e a poder avanzar nesta viaxe interior. Quixen poñer en evidencia o cotián, as nosas contradiccións, as nosa capacidade de rebelarnos contra as sombras que nos producen inquietude e medo. Volvo á nenez, canto o amor e o desamor, escribo de ausencias e outras cousas. En un tramo especial, poño o dedo na chaga da tara que nos anega como é a violencia machista. Debo dicir que é unha tara que me revolve o estómago, que non podo con ela. E precisamente é neste apartado onde aparecen certas fisguas de luz e de esperanza. Mulleres que se enfrontan e din basta, e é un desexo íntimo que habita en min. A miña poesía está pegada á miña pel. Eu afirmo rotundamente que coa música é a arte na que me recoñezo fundamentalmente como se fose un espello. Nace dunha observación aguda dos comportamentos humanos, do coñecemento de min mesmo, do que me rodea, das emocións, do pensamento crítico. Por que a fragilidade? Pois porque está aí. Porque todos somos frágiles en momentos importantes da nosa vida, aínda que non o queiramos recoñecer.
sempre hai certas partes do noso comportamento que rozan a fragilidade. E isto non é malo se nos fai ser conscientes de que o frágil ten o seu poder dende a sensación emocional que nos conforma. Fainos ver as dúas caras da vida, a luz e a negrura. Convídanos a camiñar por espazos diversos e ateigados de sorpresas. É a nosa decisión tomar o vieiro axeitado ou non. A fragilidade amósanos a nosa procedencia, os nosos hábitos, cara a onde camiñamos e as debilidades que posuímos para desenvolver a nosa vida. Dinos que todo pode quedar nun intre dado, pero que temos a capacidade de poñerlle remedio. De aí o seu poder. Podemos agochala, ignorala, pero sería un tremendo erro. Sempre petará no noso interior. Xa o di María de Cebreiro, a quen lle collín prestado este sintagma. Creo que é un sintagma, poder da fragilidade, creo que é un sintagma. Creo que ainda me acordo de cando daba clase. O poder da fragilidade canta con cada pedra no fío do coitelo, que pode ferir e sandar ao mesmo tempo. Non hai prazer intenso que non doia, e cada ferida ten a súa propia beleza. Perdón. Para min, o prazer, a beleza intensa da fragilidade. E vou rematar lendo uns poemas, un de cada apartado. Como son curtos non vos vou aburrir. Pero antes quero justificar ese derradeiro capítulo dedicado á poeta Chantal Maillard, nacida en Bruselas, pero de nacionalidade española. Levo lendo dende hai bastante tempo e sinto que na súa poesía nada é superfluo nin gratuito. Poesía exquisita que dende certa realidade nos convida a gozar dunha experiencia de viaxe interior da que o lector ou lectora sae de cote cunha nova luz. E chegado a este punto vamos ler un de cada apartado, que repito que como son curtos non vos vou cansar. O primeiro di: non sei se feren as rosas vermellas ou amarelas, nin se feren os cactos firmes nun andel, nin sequera se feren as palabras pronunciadas a destempo. Non o sei, mas si estou seguro de que en certos casos fere a poesía. Porque a poesía non sempre é alumiño. A poesía tamén ten que ferir. E a través dela poñer ao espido, digamos, moitas das cousas que pasan. Do segundo apartado: está o mar confinado mentres enxergamos a utopía dos beixos que se perderon máis alá do horizonte. Vaguas turbias achéganse á beira e ao redor todo é silencio. Do terceiro apartado: que é a plenitude? Preguntáchesme entre as tebras dun pasado inconsciente. Collíchesme por sorpresa e únicamente puiden cerrar os ollos e perderme nun mar que proía no meu corpo. Do seguinte grupo: mellor que existan as palabras antes de que o baleiro deixe erma a memoria daqueles que teimudos tallaron un camiño de árbores vivas, daqueles obstinados que soñaron vieiros con horizonte, para que os nenos non tropezasen no bordo dun abismo disposto a engulir as súas risas. E este un dos do apartado no que me dedico a criticar, a denunciar a violencia machista. Cada vez que leo algo, unha nova persoa morta, unha persoa que dá, unha muller sempre, unha muller pola súa parella, unha muller polo seu noivo, unha muller, de verdade que me sinto moi mal.
E neste libro decidín dedicar un apartado a este asunto, a esta triste tara que ás veces gustaríame sentir que baixa, pero ás veces teño a sensación de que non hai forma humana de que sexamos capaces de freala. Di así: non quede que unha vez morta ninguén baile sobre a súa tumba. Afoga esas palabras que removeron o seu destino, palabras insolentes e ferintes. Nunca volverá a escoitar que non volverá a pasar, que me fixeches infeliz aínda por riba, que rompiches as dúas caras do amor, que nunca perdoas de verdade os meus descoidos, que non sabes o que é sufrir, que non me podes facer isto, que eu te quero con loucura. Palabras falsas que deixaron pegadas sen rostro cicatrices que sangran. Collerá un tren que a vai levar lonxe da cruel escuridade. Este é un poema de esperanza, por moito que se vexa negativo. Sacarse de enriba a ese monstro que non a permite vivir, nin ser, nin pensar. Do penúltimo apartado: ven aquí e xinte comigo como os paxaros perden a forza e caen coas as mortas sobre as nosas cabezas. Non deixa de ser un acto da fe perdida daqueles que contemplamos o silencio inmóvil dos nosos actos. Silencio sen folgos, silencio devorado. Do tríptico Maiar, xa para rematar, dedícolle 3 poemas a Chantal Maiar, tras a lectura ou relectura do seu libro. Bueno, os títulos son horrorosos, eu son moi malo, pero La lingua ferida, algo así. Non sei, non é así, pero seguro que é de así este primeiro, e con isto remato. Hai imaxes que se afogan nas sombras das palabras e confunden o aquí co aló, o dentro co fora, o seco co húmido, pero non dubidan en seguir tecendo medias verdades alá onde a esgazadura se fai presente. Moitas veces. Bueno, nós tamén para rematar queremos facer un tema, porque o primeiro tema foi Serrat musicando a Machado, o segundo foi Paco Ibáñez musicando a Antonio, e o terceiro é un tal Alberto Cuña musicando a Antonio. Entón, imos facer un tema dos que están nese libro, ese Frases de min, ese audiolibro, ou ese libro, ese artefacto, por decirlo de alguna forma. Ese Frases de min, este é un tema inspirado en Bowie, e na fragilidade de un globo tamén, ¿no? Porque os globos tamén teñen esa fragilidade, e o poder da fragilidade tamén está neste globo. Pintei aquel amor nun globo branco, perdeuse polo azul, fiquei chorando. Que triste que ese amor de risa e pranto chegase ao teu balcón do desencanto, errante polos cumes e polos prados. A fruta do solpón foi no bicando. Que tristeza ese globo, o globo branco, o globo cun amor que foi pasando. Pintei aquel
branco perdeuse polo azul, fiquei chorando. Que triste está ese globo, o globo branco, o globo cun amor que foi pasando. Pintar o meu amor nun globo branco, perdino sen falar, fuxi calando. Muchas gracias. Un placer, Antonio. Un placer.